Boiro acolleu a presentación dun novo libro que promete intriga e moita expectación entre o público lector. Trátase de La sombra de Carmen, de Manuel Osada, que será presentado no Pazo de Goiáns. O Concello de Boiro promove este acto cultural no que se dará a coñecer a nova novela de Manuel Losada, titulada La sombra de Carmen, que terá lugar o vindeiro venres 29 de maio ás 8 de tarde no Pazo de Goiáns. A obra é a segunda parte de El banco de Carmen e está inspirada no propio municipio de Boiro, con referencias e personaxes baseados en veciños e veciñas da localidade. O autor explicou que se trata dunha nova entrega dun thriller que busca dar resposta ás intrigas formuladas na primeira novela. Anunciar a presentación de La sombra de Carmen, a segunda entrega do libro e do thriller El banco de Carmen, que tuvo un importante éxito. Ante a dúda e consultas e cuestións que lle quedaban aos lectores, pois hubo que facer unha segunda entrega. Penso que esta segunda entrega vai contestar todas as dúbidas que poida ter todos os lectores e penso que vai abrir un debate moral con respecto ao final. Penso que quedou unha boa obra que vai abrir debates. Pola súa banda, a concelleira de Cultura María Outeiral acompañou ao escritor e convidou a veciñanza a asistir a esta presentación, destacando o vínculo da obra co municipio e a súa xente. Estamos entusiasmados de poder anunciar esta presentación da segunda parte. A presentación será o vindeiro día 29 de maio ás 8 horas no Pazo de Goiáns. Esperamos animarvos a vir á presentación e a intentar desgranar pouquiñas cousas, porque hai que ler o libro desta segunda parte do Banco de Carmen, que ademais, entendo que estará da mesma maneira que o primeiro, ambientado no noso concello e con persoeiros tamén do noso entorno. Unha cita coa literatura e co misterio este venres no Pazo de Goiáns, onde Boiro será tamén protagonista entre páxinas de intriga.